Hai 2 semanas, nunha das poucas ocasións nas que saín á rúa, fixen un traxecto que adoro desde hai moitos anos. O traxecto Algalia, Preguntoiro, Calderería, Orfas, Toural, que era un día mercar, a un famoso supermercado compostelán. E a verdade é que foi moi emocionante ese paseo. A min veume á mente, foi case unha sensación tamén física, foi moi emocionante. O que deberon sentir nunha cidade medieval, e nunha cidade que depois chega a todo barroco e despois aos nosos días, o que debeu ser a cidade pechada en outros tempos por outras causas. Pero ter a sensación baseada na experiencia e non no relato dunha experiencia, senón ter a sensación baseada nunha experiencia que está sucedendo real, que nos abruma, que nos deixa sen saber, que iso quizás é o que máis nos fai, o que máis mella nos fai a todos, que nos deixa sen saber que pensar, non temos guión para isto. E esa sensación é nova, só é ser sobrecolledora. Pero outro día na rúa tiven esa sensación de compartir experiencia con xente que a través do tempo, noutra época, no medievo, no barroco, tiveron que ter esa sensación de andar entre as pedras de Compostela sentindo o privilexio de poder pasear cando, de alguna maneira, existe a liberdade de poder facelo. Neste caso era unha liberdade mínima de poder ir mercar, de poder facer unhas compras. O cal me leva ao segundo pensamento que quizá vexin nun destes meus días en Compostela, aquí en confinamento, que é o feble, que é un sistema que non garante que mesmo en circunstancias excepcionais onde temos que levar a vida ao esencial, non toda a xente pode. Entón a min veñen á mente persoas ás que todos lles puñemos cara, inda que ás veces non lle puñamos nome, drogodependentes, xente con faltas de recursos moi grandes, xente que non pode facerlle frente a este momento. Onde están? Quen coida deles? Xente vulnerable en xeral. Mulleres que teñen que vivir co seu maltratador no fogar, xente con discapacidades físicas, psíquicas, poboación carcelaria. É dicir, saen a flote por estas circunstancias unha serie de persoas que nos teñen que facer repensar un sistema que ten que garantir, ten que revertir as súas xerarquías para garantir que todos nunha situación así poidamos ter un mínimo co que alimentarnos, co que protexernos e co que facer diferente. E por último eu diría que o virus sábenos iguais e nós resistímonos a sabernos iguais. Non seguramente sexamos unha soa entidade, un só ser colectivo que ten moitos corpos que nacen, que aman e que morren, lamentablemente, nestes momentos, por unha causa a que non lle podemos saber por remedio aínda, pero esperemos que entre todos o consigamos facer. É un tempo moi marcado polo tempo, moi marcado pola luz, pola falta dela, e esperemos que dea nalgo bo.